Xaime Fandiño, xubilado e imparable. Impulsou na Universidade de Vigo a Cátedra de Idadismo, algo novo. Eu quero que me chamen vello. Estou en contra de senior. Todos esos anglicismos que ahora se fan para como dulcificar a palabra vello. A palabra vello é maravillosa. O que ao mellor hai que é actualizar esa concepción que se ten da palabra vello. Dentro de 20 anos ou 40 vai haber xente de 120 anos con fillos de 90, con netos de 70, con bisnietos de 50 e nos preparamos para ese modelo. Hai que facer que a conciencia dos novos sepan que van a ser lonxevos e que teñen que aprender a vellentar, que van a pasar por etapas diferentes da súa vida e non é malo ser vello, porque a outra opción é peor. Este centro ofrece formación sociocultural a persoas de máis de 55 anos. Andrea, de 25 anos, quixo aprender aí. A verdad, eu tiña, por así decilo, unha imaxe de que despois da xubilación, pois o que máis te interesa é descansar ao mellor, pois non, o que estou vendo é que lle apetecen seguir formándose ou sobre todo seguir aprendendo cousas que ao mellor pois antes non o puderon facer, pois empezar agora. Despois da xubilación, pois tive un momento un pouco baleiro, pero grazas a unha amiga, pois coñecín Ategal e foi pois descubrir unha salvación. Eu fago as dúas cousas, é dicir, veño a clase de literatura con unha profesora tamén xubilada e dou clases tamén. Invito a xente a presentar un país francófono e todos pois viaxamos. En Ategal levan traballando con persoas maiores arredor de medio século e nestes tempos notan un cambio na xente que ven a eles. Xa non é o cambio a maior número, senón o cambio a variedade. Sí que se nota agora que a xente tamén se focaliza moito no que é o benestar emocional. Moitas veces ven xente xa antes de xubilarse, que están aí ás portas e xa din, bueno, quero ir creando unha pequena rutina para que despois cando chegue a hora da xubilación, que non me atope eu de repente sen facer nada, porque claro, sempre din, claro, as primeiras semanas ou os primeiros ponlle meses, é todo moi ben, porque aproveito a facer cousas, o que sexa, pero despois, a partir dai, que? Se non ten un plan vital, que é o que estamos falando, pasa un gueto cronológico, a un apartheid, e só fala con xente da súa idade xa. Cuando haces algo que se supone que una persona de tu edad no tiene que hacer, ¿no? Entonces ahí sí que hay algún comentario, no tienes edad para esto, cosas de esas, ¿no? A vacuna contra o edadismo é a interseracionalidade. ¿Vamos a colocar una zona de gaming o un equipo de gaming como su sede social en una residencia de mayores? Decimos sí. Atopamos en Vigo un novo modelo de lugar para vivir en as persoas maiores. No queríamos hacer un centro solo para personas mayores. Nos lo decían en Europa, nos decían que lo que hiciéramos, que pensáramos para todas las generaciones. Está a piques de abrir no barrio de Peniche un senior living. ¿Y qué es un senior living? Es un concepto de nuevo modelo de alojamiento residencial de larga duración, donde pueden estar personas que están perfectamente o personas en grado máximo de dependencia, como es el grado 3. Un espacio donde tenga libertad para entrar y salir. Y es un centro que lo primero que veis es que es abierto al barrio. Vale, que esto es importante, que los nuevos centros estén integrados en lo que es la comunidad, en lo que es el barrio. Novos centros que queren ser menos unha institución e máis unha casa grande. Hai que prepararse, hai que preparar a vellez para que chegues ben e que chegues con cousas que facer. Hai que facer cousas, mentras a cabeza de... Non esquecerse nunca de vivir.